Máis dun cento de persoas, a maioría profesionais veterinarios, manifestáronse hoxe en Pontevedra. Atendían a unha convocatoria a nivel estatal para amosar o seu rexeitamento ao Real Decreto 666/2023, que regula a dispensación e o uso de medicamentos nas súas clínicas. Que a partir de xaneiro obligaba tamén os veterinarios que traballan con animais de compañía pois a declarar os antibióticos prescritos, non? Esta obriga va máis aló do que marca Bruselas, do que marcan os regulamentos, non? Foi, pois, evidentemente, a cuestión que fixo xa pois, o lema, non? O hashtag que temos que de vets basta, non? Se modifica un Real Decreto que é un ataque absoluto á profesión veterinaria, limita o criterio clínico, a toma de decisións a hora de tratar un animal en base a coñecemento e obliganos a tratalo en base a documentos administrativos, digamos, algún orden de indicacións basadas en fichas técnicas de laboratorios, de produtos de laboratorios que non están actualizadas, que están obsoletas, e que en calquera caso siguen omitindo o criterio clínico, que é para o que estamos formados os veterinarios. Denuncian que esta norma supón unha carga burocrática inasumible para as clínicas, ademais de anular o criterio facultativo dos veterinarios. No caso dos antibióticos particularmente, que por eso pedimos a derogación do sistema Presvet, é dicir, temos que comunicar cada prescripción de antibiótico, temos que comunicarla incluindo unha serie de campos e de requisitos innumerables e que non melloran a eficacia do que se persigue, que é a loitar contra a resistencia dos antibióticos. O decreto establece 4 niveis de tratamento. En base a isto, os profesionais teñen que ir aplicando sempre dende o primeiro ata o último. Unha norma que deixa de lado o seu criterio, encarece os tratamentos e provoca moitas demoras que poden poñer en perigo a vida do animal. Nos din incluso unha orden de como temos que tratalos, incluso aplicando inicialmente un tratamento que clínicamente sabemos que non vai ser efectivo para poder utilizar o seguinte, ou, como che digo, tendo que traballar con medicamentos incluso que están destinados para outras especies que non sabemos que podemos, ou incluso para humanos, e non lo limitan a cascada de prescripción, e, polo tanto, non podemos seguir a normalidade do proceso e retrasan o inicio dos tratamentos. E a veces ese retraso é perigoso. Este decreto foi a pinga que encheu o vaso, pero os profesionais veterinarios levan anos con numerosas demandas sobre a mesa. Entre elas, que a veterinaria sexa considerada como unha profesión sanitaria, que se convoquen prazas de formación sanitaria especializada a licenciados en veterinaria ou a baixada do IBE actual, que se sitúa no 21%. No ano 2012, o IVA dos establecementos veterinarios subiu do 12 ao 21%, do 10 ao 21%, porque foi un ano, non? En aquel momento justificouse pois, que era un momento de crisis e a necesidade de fondos, pero dende aquela levamos 13 anos. A concentración desenvolveuse diante da subdelegación do Goberno. Despois desprazáronse ata a Rúa Michelena, ás portas das oficinas da Administración Xeral do Estado. Ademais, houbo peches parciais das clínicas veterinarias.